Viveiro saca a bandeira multicolor para celebrar con orgullo a diversidade sexual. O que queremos facer é darlle visibilidade á diversidade, darlle normalidade e que cada unha ten dereito pois a elixir a súa condición e a súa identidade sexual e por eso nós dende o Concello de Viveiro queremos difundir eso. Visibilizar a realidade diversa na que vivimos e pintar nos máis novos un pensamento máis plural. Non sei por que hai un repunte no trato homófobo, hai un montón de vemos noticias na prensa de que hai pois agresións a rapaces e rapazas que se besan pois con outras rapazas, con outros rapaces. Creemos que temos que facer algo desde as institucións por educar na liberdade. Multitude de actividades artísticas e musicais animaron os xardíns Noriega Varela para clamar por un mundo de convivencia sen máscaras. Vamos facer un pouco quitar a máscara, que é un pouco a idea tamén deste encontro, que é un pouco difícil. Con este xesto simbólico, a cabezuda travesti Divine desprendíase do seu personaxe para dar o seu discurso como pregoeiro da iniciativa. Saímos do que é o espacio doméstico, do que é o espacio privado, da casa, de repente saímos, ocupamos o espacio público e iso implica unha visibilidade, e o implicar unha visibilidade está facendo tamén política, de que hai unha realidade moito máis ampla do que nos creemos. E sobre o escenario, as mensaxes chegaban ao público transformadas en música co grupo de Tetas Band. Nos, facemos versións, utilizamos melodías de temas coñecidos e o que pretendemos é transmitir mensaxes de reivindicación. A iniciativa pioneira na Mariña remata este sábado logo de varias xornadas de actividade. Vamos a acabar coa festa dos polvos de cores, pois para celebrar que o mundo con cor é moito mellor e que todas as cores poden convivir e que hai que ser libres. Pola noite haberá unha actuación do grupo local Sunday Morning e unha performance con Venga Venga. Todo para abrir unha nova era máis diversa e tapar por fin a loita.